Na súa primeira visita institucional ao Concello de Boiro como delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco tivo ocasión de supervisar algunhas das actuacións que se están a acometer no municipio, entre elas a reforma e ampliación que se vai executar na Casa da Cultura da Cachada, grazas a unha subvención de 1,5 millón de euros dos fondos Next Generation. Recibimos o ano pasado unha subvención de fondos Next Generation por valor de 1,5 millón de euros, donde a obra total se nos vai a 2 millóns e algo para rehabilitar e ampliar esta Casa da Cultura, o buque insignia da cultura do Concello de Boiro, un edificio que ten máis de 40 anos, que nos seus tempos foi o único edificio que daquela época, que había de referencia a nivel comarcal e que, co paso do tempo necesita unha boa rehabilitación, non só para adecuar as estancias á actualidade, aos servicios actuales, sino tamén, sobre todo, o tema do auditorio e o escenario que se nos queda moi pequeno, tanto en capacidade de usuarios que acceden ao auditorio como o propio escenario para ter actuacións de acordes aos tempos actuales, non? Ademais de visitar a instalación obxecto de mellora, o alcalde e o delegado repasaron outros investimentos procedentes de Madrid, como as axudas ao Centro Comercial Aberto ou as 3 subvencións para actuacións en materia de eficiencia enerxética. E falamos de que inversións por máis de 3,5 millóns de euros. Non só a Casa da Cultura, que estamos vendo hoxe, estamos verificando como van os traballos e como van a empezar. O propio alcalde nos falaba de que a próxima semana empezaremos, como suele dicir, co traballo xa de efectivo, pero tamén hai subvencións ou axudas que se deron ao Concello de Boiro para a eficiencia enerxética, para a renovación dos puntos de luz a través de uns sistemas moito máis eficientes enerxéticamente e, dende logo, que supoñen un aforro aos custos cos que se ten que enfrentar anualmente o propio Concello, ou as axudas que se deron para o Centro Comercial Aberto. Na xuntanza de traballo abordaron tamén a inclusión de Boiro no Plan de Sustentabilidade Turística Barbanza-Arousa, que contempla a creación de roteiros personalizados e melloras en infraestructuras turísticas, que no caso de Boiro concretarase na creación dun museo da conserva.